Boas noites. A UNESCO vén de declarar o Camiño Primitivo e o Camiño Norte a Santiago Patrimonio da Humanidade. Así, xa son 5 os bens mundiais cos que conta Galicia, entre eles, como saben, a muralla romana de Lugo, que acadou esta distinción no ano 2000. Galicia conta xa con 5 declaracións de ben mundial, dende que onte a UNESCO incluíu na lista de Patrimonio da Humanidade os Camiños do Norte, que conducen aos peregrinos a Santiago de Compostela dende o século IX. A inserción nesta lista é o máximo recoñecemento que pode recibir un ben. Por Galicia transcorren 2 das 4 rutas premiadas. O Camiño da Costa, que comunica a Cornixa Cantábrica con Compostela, entrando na provincia de Lugo por Ribadeo, e o Camiño Primitivo, que transcorre por 9 concellos galegos, entre os que se encontra a capital lucense. Así mesmo, tamén abarca singularmente 4 monumentos: a muralla e a catedral lucenses, a catedral mindoniense e o mosteiro de Sobrado dos Monxes. Moitos dos peregrinos que pasan polo tramo lucense do Camiño Primitivo valoran esta noticia como fantástica e creen que este recoñecemento axudará a mellorar as condicións dos camiños. Pues fantástico, porque así seguramente lo que conseguiremos es que los caminos estén mucho mejor para bicicletas, para andar y para todo tipo de peregrinos. Tamén son moitos os que coinciden en describir o Camiño Primitivo como o máis fermoso, en comparación co Camiño francés, o cal xa tiña recoñecida a distinción de ben mundial. Pero bueno, me parece bien porque la verdad es que yo he hecho el francés y me parece mucho más bonito el primitivo. Me parece que el paisaje es más bonito, los pueblos son más bonitos. Bueno, porque estuvimos leyendo sobre caminos, hemos hecho en muchas ocasiones ya el camino francés y todo lo que hemos leído sobre el camino es que era el más bonito principalmente de todos los caminos que hay de Santiago. Bien, muy bien para caminar y es interesante, sí. O proceso ante UNESCO para que os Camiños do Norte lograsen esta distinción comezou coa inclusión destas rutas na lista indicativa nacional no ano 2007. A moitos lles chamou a atención estes días o manto verde que cubre algunhas partes do río Miño. É unha planta coñecida co nome de ouca e que sirve de protección para moitas especies. Dende hai unhas semanas podemos observar unha estampa moi peculiar no tramo do río Miño que transcorre pola cidade de Lugo, xa que se encontra cuberto por grandes mantos dunha planta denominada Ranunculus petaltus, máis coñecida como ouca, segundo informa hoxe o diario O Progreso. A presenza desta especie vexetal nos ríos é sinónimo de que as augas gozan de boa calidade. Indica a ausencia de contaminación e serve de protección para outras especies, moitas delas protexidas ou en perigo de extinción. Todo este treito do Miño é o de maior biodiversidade de Galicia e está considerado hábitat de interese comunitario. A zona lucense dos Robles é unha auténtica reserva natural. Nela habitan especies casi únicas no mundo, como os nenúfares amarelos ou o felgo galego. Entre outras moitas especies que podemos encontrar no tramo urbano do Miño, tamén están os mexillóns de río ou os peixes espiñosos. Calquera actuación no cauce do río, como por exemplo a creación de praias fluviais, tería graves consecuencias, dañando tanto a súa riqueza biolóxica como a saúde das súas augas. Un lucense enfróntase a 3 anos de cárcere por supostamente provocar de xeito intencionado 2 lumes en agosto de 2009 en Monforte de Lemos e na Pobra do Brollón. O xuízo terá lugar mañá na Audiencia Provincial. O Ministerio Fiscal pide unha pena de 3 anos e 3 meses de cárcere para un veciño da provincia de Lugo ao que acusa dun delito continuado de incendio forestal por provocar supostamente 2 lumes en agosto de 2009 en montes dos concellos de Monforte de Lemos e a Pobra do Brollón. O Ministerio Fiscal tamén pide que o acusado abone á Xunta os 823 euros que custou a extinción dos 2 incendios e
unha multa de 3.840 euros. Segundo o escrito de acusación, en agosto de 2009 o acusado prendeulle lume ao Monte Meniño e a outro no lugar de Castroncelos dun modo intencionado e en execución dun plan preconcebido. Cada un dos lumes afectou a 0,12 hectáreas, polo que o impacto ambiental foi baixo, segundo o Ministerio Público. Ademais, en ningún dos lumes houbo perigo para a vida ou a integridade física das persoas. O xuízo celebrarase mañá na Audiencia Provincial de Lugo. Como xa lles avanzamos o venres, o secretario xeral do PSOE galego, José Ramón Gómez Besteiro, e o exalcalde de Lugo, José López Orozco, terán que prestar declaración o día 31 deste mes, despois de ser imputados no caso Garañón. Esta fin de semana, Besteiro participou na reunión extraordinaria da Executiva Galega do seu partido que tivo lugar en Santiago de Compostela e ali amosouse estrañado polos tempos da súa imputación. Despois da súa imputación no caso Garañón, o secretario xeral do PSOE galego, José Ramón Gómez Besteiro, asegurou que o Concello de Lugo sempre actuou con responsabilidade e conforme á legalidade vixente. Reiterou que foi un procedemento urbanístico tramitado con todos os informes técnicos favorables hai 10 anos, cando ele era concelleiro de urbanismo. Tamén insistiu en que a zona do Garañón está sometida ao pexón do ano 91, aprobado polo Partido Popular. Gómez Besteiro amosou ademais a súa extrañeza pola compasada coincidencia nos tempos políticos e xudiciais do seu proceso. Fixo fincapé en que o día seguinte de deixar de ser presidente da Deputación, unha promotora inmobiliaria que non puido construir no Garañón remitiu ao xulgado de instrucción número 1 de Lugo un novo escrito no que se pide expresamente a súa imputación por un asunto, subliñou, de hai 10 anos. A extrañeza do socialista vai máis aló ao comprobar, segundo subliñou, que só 8 días despois ese xulgado xa dá por bo ese escrito e procede á súa imputación. Nesta liña, Besteiro instou a que cada quen saque as súas conclusións sobre os tempos xudiciais e políticos. A xuíza Pilar de Lara citou para declarar o político socialista o 31 deste mes, o mesmo día que o exalcalde de Lugo, José López Orozco. A Gómez Besteiro impútalle os delitos de tráfico de influencias, prevaricación, contra a ordenación do territorio e cohecho pola concesión da licenza para construir 6 bloques ao lado do Parque Rosalía de Castro. A xuíza vincula ademais este feito coa compra da vivenda particular do político e a súa reforma. Besteiro dixo que lle comunicou este asunto á Dirección Federal do partido, da que dixo que sinte a súa plena confianza. Asemade, hoxe mesmo, o secretario xeral do PSOE, Pedro Sánchez, dixo que non actuará contra Gómez Besteiro aplicando o código ético do seu partido que fixa o momento de pedir responsabilidades na apertura do xuízo oral. A de calor que nos afecta estes días manterase alo menos toda esta semana e previsiblemente ata o mércores da seguinte, aínda que haberá oscilacións de temperatura. Esas oscilacións farán baixar entre 6 e 8 graus as temperaturas nas zonas altas de Lugo. A pesares deste descenso, a vaga de calor seguirá porque as temperaturas son moi altas. Tino Saqués foi esta mañá o encargado de presentar as 4 novas fichaxes do Club Deportivo Lugo. Antonio Campillo, Igor Martínez, Carlos Hernández e Mario Barco. Os xogadores ofreceron xa as súas primeiras valoracións e Tino Saqués afirmou sentirse moi contento por poder contar con eles. Y que estamos muy encantados de que estos chicos hayan apostado por un proyecto como es el del Lugo. Ahora mismo con ellos seguimos reafirmando este gran proyecto y con su juventud, sus ganas y con experiencia, porque aunque son jóvenes,
pues tienen experiencia, algunos de ellos en la segunda división, muy importante. Que sea un año bonito para todos, ilusionante y nada más. O sea, todo lo demás lo ponemos nosotros y espero y seguro que va a ir bien. Sí, es la oportunidad que llevo buscando mucho tiempo y me la han dado aquí. Estoy muy agradecido y espero devolver esa confianza. Bueno, la verdad que vengo con mucha ilusión del nuevo proyecto y bueno, creo que el Lugo ya está sentado en segunda división y bueno, tampoco creo que es bueno ahora hablar de objetivos porque acabamos de llegar, pero bueno, creo que hay que poner unos objetivos ambiciosos, creo que se hará buen equipo y la verdad que vengo con mucha ilusión y muy contento de firmar en este equipo. Bueno, a mí ya lo conozco de la sub-21, que coincidí con él. Y bueno, creo que apuesta mucho por la idea de jugar al fútbol, de tener el balón y bueno, creo que eso pues, es bueno para el equipo. Bueno, yo vengo a aportar lo máximo de mí y bueno, como han dicho, creo que hay un buen proyecto. Luego, estos 2 últimos años que me he enfrentado a ellos, he visto que es un equipo que me gusta mucho, con buen trato de balón y creo que eso también ha hecho que venga aquí y bueno, a intentar hacer un buen año. Soy un jugador que soy muy competitivo, buenos juegos aéreos y bueno, a ver, tendré que hablar con el míster las cosas que quiere del equipo y adaptarme lo antes posible a su tipo de juego. Y yo muy contento, que para mí es un reto el salto de categoría y sería muy importante para mí poder quedarme y demostrar lo que valgo. A nivel de lo que es de composición de equipo y de jugadores, pues las expectativas que teníamos, estamos consiguiendo que recalen aquí en Lugo las primeras opciones, o sea, todos estos chicos eran primeras opciones, pues estamos acabando de conformar el equipo, se están acercando pues ya nuevos cierres de fichajes importantes y bueno, va todo sobre lo previsto y además un poco lo importante es que conseguimos que vengan aquí los que teníamos en mente. Pero tenemos el límite salarial que hay y no nos podemos ir más allá. Con lo cual ahora pues es lo que decimos, tenemos que tener calma, esperar que este horizonte se vaya aclarando y aparezcan, bueno, y puedan recalar aquí las opciones que a nosotros nos interesan, ¿no? Mentres, Álex López confirmou a súa continuidade no Ribeira Sacra Breogán a vindeira temporada. O xogador renunciou a executar a súa cláusula de saída e seguirá defendendo as cores do equipo lucense por 3ª temporada consecutiva. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Deixámonos agora con imaxes da exposición colectiva de pintura e escultura galega que se pode ver na Galería Catedral. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.